Este local, propiedade da Deputación coñecido como a Gardería do Campus, acollerá en 2015 o primeiro centro de formación para persoas maiores de 16 anos con autismo no interior de Galicia. Ata o de agora non había ningún nas provincias de Lugo e Ourense. Creo que é un momento histórico, todo hai que decirlo, é un momento histórico. Con esta colaboración conseguimos que Lugo deixase de situarse nunha situación onde solamente estaban 12 provincias de toda España que non tiñan un centro para maiores de 16 anos, un centro de trastorno do espectro autista, e para que todas as persoas reciban unha formación ocupacional, que é o que todos desexamos, non? E será posible grazas á cesión do uso do edificio por 20 anos á Asociación Raiolas, que se materializaba este luns ca asinatura dun convenio e a entrega das chaves do edificio nun acto que asistiron numerosos pais, nais e rapaces con trastorno do espectro autista TEA. Supón un hito, é algo polo que levamos peleando moitísimos anos. Para Ana, con 2 fillos con autismo de 19 e 15 anos, é fundamental dar continuidade á formación escolar dos rapaces co obxectivo de acadar a súa integración sociolaboral. Un centro no que se poida desenvolver a capacidade, as capacidades que teñan cada un dos rapaces, non? E que se poidan incorporar na medida do posible ao mercado laboral en algunha das fórmulas que se, bueno, empleo con apoio, empleo protegido ou empleo ordinario, non? É o caso de Ángel, un fonsagradino con autismo que leva desde 2007 traballando. Traballei en Calfensa, primeiro, despois traballei en Traxa 6 meses, que foi na Mariña Lucense, e despois traballei pola zona do Distrito 7, da Fonsagrada aos Ancares, agora 4 anos. Moi importante tamén a ubicación do futuro centro en pleno campus. Porque o entorno do campus dáse moi ben para eso. O campus de Lugo tamén é un campo con gran peso na cousas agropecuarias, entonces queríamos dedicalo á agricultura sostible. Está previsto que o centro conte con 15 ou 20 prazas. Que es una esperanza para los que trabajamos fuera, dejar los hijos en algún sitio y que aprendan algo. Entiendes? Que queden seguros non nun centro aí mezclados con outras discapacidades, entendes? Estar en comunidade como un adulto máis, como un chico máis, participar de, bueno, pois na universidade, pois poder, bueno, que vayan alumnos en prácticas, estén con nosotros participar das actividades que se desenrolan en outros espacios, cos chavales da súa idade, que iso é fundamental. Satisfacción por chegar á meta e pendentes agora da implicación imprescindible da Xunta como administración responsable da concertación de prazas.